Vamos ver María, que temos hoxe tamén. Temos o Rei Q, o Rei Q con, con dúas Us, con dúas Us, efectivamente. De Adam Stower, Adam Stower, bueno, pois é un autor, unha, perdón, un autor e ilustrador para nenos que di que sacou moitas das súas historias, esta en concreto, pois das súas das aventuras con seu irmán porque eles debían vivir nunha casa así eh, de campo, por decirlo algún xeito, e entonces eles facían, tiñan un bosque ali cercano e facían as súas excursións por ali, pois pues moitas das aventuras di que, que as ideas partiron de, de infancia, non? Con, con seu irmán. E aquí o protagonista... E do bosque, e do bosque donde xoga, xoga, Claro, por eso. Aquí o protagonista chamase Ben, e Ben é un rapaz que... Eh, É moi listo, pero físicamente dos máis pequenos. Entón, xa sabes que sempre hai o matón da escola. Uh -huh. Entón, el ten que andar escapando sempre de Monti, que é o fillo do alcalde, e di que son tal para o cual, os dous son matóns aí e tal. <laughs> entón, ten que andar sempre escapando. E nunha desas veces que ten que escapar, pois, hai un burato no chan, porque misteriosamente están aparecendo buratos na cidade, e eh, escóndese nun deses buratos e eses buratos, pois resulta que chega aí ten por medio dun túnel... Chega a un bosque e ali aparece selle o rei cu, que é este que vemos aquí. Quinda que pareza mentira, ten moitas barbas, moitos pelos, resulta que non é rei, que é Pero claro, cando lle di, como te chamas rei, si eres súa nena? E di, porque que, que reiña ten barbas? A lógica é aplastar, ¿no? que reiña claro, ten barbas, claro. entonces ten que ser rei. Pero bueno, a cuestión é que este rei cu vai a xudar, uh, bueno, a plantar de cara. a plantar a de cara a, a, a Monti o Matón Mira, eh parece moi interesante porque sabes, eh temos traído máis publicacións de Xuixe Books, a verdade que son unhas edicións moi coidadas e sí, para bonitas. rapaces moi atractivas porque uh -huh. teñen moita ilustración. E ademais a ilustración vai que... a continuación sí, do sí, texto vai intercalada bien. co texto, o cual o fai máis máis levadeiro, eh moi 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 ameno Seguim, se, seguimos o texto, pero a vez que seguimos sí, o seguimos texto, vendo podemos va, vamos vendo as as ilustracións que que por certo están verdaderamente ven sí, bueno, eh. Eh. muy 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 bonitas muy ilustrativas con un puntiño de cómic no de, bueno, de banda desenhada de... no sí. pero qué tal pues gustame pero gustame para mí María <laughs> É unha aventura e ademais é un libro Pabeña. destos o que che decía que dá gusto ter entre as mans. Sí. Dá gusto ter entre as mans porque é moi visual e ademais ainda vai tendo texto, eh? Sí, Así sí, sí, que no, é xa para, o, para lectores intermedios, é para os que xa están habituados a ler e para os que non o saben que llo lea alguén mentras ven, van vendo estas maravillosas ilustracións. Pois pues xa saben, un anaquiño do noso tempo dediquémolo ao rei Cu con dúas U